días, estamos todos, non? Comenzamos o pleno en sesión extraordinaria e o primeiro punto é a proposta da alcaldía para a designación de xueza de paz titular do xulgado de paz de Sanxenxo. Na comisión correspondente por unanimidade se determinou formalmente a seguinte proposta de acordo para a designación de xuez de paz. Primeiro, elexir a dona Dulce Madeira Crespo Domínguez como xueza de paz titular de Sanxenxo por considerar a candidata máis idónea. Segundo, remitir a certificación deste acordo ao xulgado de primeira instancia de Cambados e a Sala de Goberno do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, dando cumprimento o artigo 101.3 da Lei Orgánica do Poder Judicial. Listo. Alguén quer intervir? Votamos igual que na comisión. Vai por unanimidade? Vai por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, que é posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención do 2/5/2019, polo que se indica que con data 30 de 4 de 2019 procedeuse a comunicar ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o cálculo de período de medio de pago aos proveedores. Todas son igual. O 3 se posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención tamén do 2/5, mediante que se achegue informes sobre o cumprimento dos prazos de pagamento corrente ao primeiro trimestre de 2019. O punto 4 se posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención tamén do 2/5, mediante o que se achegue informes sobre a execución trimestral dos orzamentos separados relativos ao primeiro trimestre de 2019. O punto número 5 posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención do 2/5/19, mediante o que se comunica que con data do 30 de abril de 2019 se remitiu ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o informe correspondente ao primeiro trimestre de 2019 de seguimento do plan de axuste. E o punto número 6 posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención do 2/5/2019 remitindo copia do xustificante do envío telemático correspondente á liquidación de 2018. Non hai nada máis. Este é o último pleno, non? Non. Perdón un segundo, David, non é o último pleno este? Hai que hacer el de la aprobación de las actas el día 12 de junio. O sea, o día 12 de xuño hai o pleno de aprobación das actas. O día 13 son comisiones. E comisiones. As comisións santas. O mesmo día. Digo o mismo día, as comisións. Sí, todos son unha celebrada ese día. Todos facemos. Digo que todos facemos ese día, o día é o último pleno, hai que non repetir. Vale, pues pasamos dos. Parece xou que... Quiero aprovechar para recordaros el tema de la declaración de intereses, que teóricamente el plazo tendría que finalizar antes del domingo, pero bueno, en todo caso que sea antes de la entrada en vigor de la nueva corporación. Y los que sigan hay que presentar uno por salida y otro por entrada. ¿Y los papeles se han ordenado? Sí. Se han ordenado la castellana ahí. A ver. No. Los que continúen tienen que presentar el de salida y otro de entrada, porque son corporaciones diferentes. Están en documentación del tipo diferente. Sí. ¿Cuándo se entregan los Sí. A ver. No. Sí, David, fora de... Rematamos a sesión. Rematamos a sesión, vale, é hora. Non vou, hoxe, como haber outro pleno, digo, porque está, en este caso, o alcalde dicindo que se quero ter algún tipo de palabras, pero como hai ese pleno... Claro, os millos non se pleno. E, pois, facer unha broma das miñas tamén, o mellor vais a decir máis xente que a min nesta... No, pero David, pero eu refiero a aqueles... pero cuidado con eso, que non vamos, cuidado con eso, non. Eu refiero a aquelas personas que non van en ninguna lista. Ti vas na lista, eu non sei, vas na lista do bloco, non? Bueno, vai de 17, pode que salga. Vamos a ir. Sí, pero non é un David, pero quero dicir eu que Roberto Agis, a máis coral, non van en ninguna lista. Entón, o que se suele facer é, oye, pois ese día ter coas personas que non repiten outra cousa, o que van nunha lista é un pouco complicado, porque efectivamente, se vas de claro, un baile de 17, oye, un baile de 17 pode salir, No, non queda cámara. De 3 ou 2 non sale. En algúns casos pode... Pero ese non están aquí hoxe na corporación.